Challenger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos de novo a este Baleiro Perfecto. Estamos adentro desta dimensión descoñecida para a maioría da humanidade, e digo literalmente, porque cos nosos ouvintes realmente son unha minoría da humanidade. Pero temos vosa un cariño, creo que un agarimo extremo por estardes aí, nese sentido eu o noso agradecemento, non? Creo que falo o nome de todos neste sentido, nesta primeira confesión que facemos neste programa, que virán máis seguro, pero de momento esta, a de agradecemento. Xa van, creo que este vai ser o sexto programa, creo, o sexto ou quinto. Sétimo xa. Mima, estamos demasiado. Mi madriña, está avanzando a cousa. O espazo Baleiro, o Baleiro Perfecto cada vez é máis perfecto e de algún xeito está menos Baleiro tamén. Así que nada, imos aló, xe temos, como sempre, un equipo titular tan bo como do Depor de hoxe, porque nesta dimensión a que estamos, o Depor Seica gañou 5-0, polo que me informaban por aquí polos altofalantes. Entón, nada, equipo titular tamén, tan bo como a ese. Temos, como sempre, empezando a presentar, dirá que chega tarde, pero en realidade chega xusto cando pode, cando propón, como os magos. Chega a nosa querida Alba Rozas, dende Salamanca ao mundo. Aquí desde Salamanca, e agora vou empezar a tocarvos as narices porque teño unha gran noticia para todos vos. Estou relendo Harry Potter. Oh, que bonito. Quería presentarme desa maneira. É increíble como non podemos. E a partir de aquí todo é mellorar. É increíble como non podemos evitalo. Temos tamén, por suposto, falou por aí, deu o dato dos 7 programas, que non é outro que Guillermo Rodicio, mestre. Boa tarde, Carlos, que tal? Estou por aquí buscando a brúxula, que creo que a deixei por aquí o compás. Ben, vai facer falta por o programa de hoxe. Sempre hai como un misterio inicial, non? Falado, inda que xa está o título, non? No propio iVoox ou Spotify ou tal, pero sempre hai como un misterio aí de que imos falar. Ahora desvelaremos, pero de momento tamén, antes diso, presentar como non, a Pablo Pesado, que xa tamén está por aí, compañeiro. Que tal, xente, como estamos? Que tal estás ti? A mí preocupasme ti. Eu... ben, estou ben. Non me enterei de nada do Depor, a verdade. Estades sendo miña porta novidades de hoxe. Pero, ben, moi ben. Porque ti és do Depor? Pensei que serías do Racing de Ferrol, non? Non teño excesivas afinidades, pero por que non? Depor, está ben. Por ser de algo, non? Igual que a min, sí. Xa vos lo digo, non son do Depor. Por traicionar a Ferrol máis unha vez. Claro, outra vez. E logo, por suposto, este sí que é do Depor. Temos a Darío Mellota, o noso querido compañeiro. Que tal, boas noites, Charlie? Pareceme unha falta de respeito comparar o Baleiro Perfecto co Depor, porque visto a temporada do Depor é unha falta de respeito cara a nós, non cara ao Depor. En realidad andamos aí, non? Como sempre andamos como nun equilibrio entre isto pode ser moi ben ou pode ser moi mal. En plan, non sabemos moi ben que vai pasar en cada partido. Hoxe vi un meme. Creo, no, compartíchelo ti, non? O botón do tipo sudando, non? Compartindo o botón de facer o ridículo ou ascender, non? Neste caso. Bueno, a diferencia de Rodicio non trouxen compás, senón que vou mirando o musgo no que son nas árbores e tal, para ver a... Gústame, pero bueno, gústame iso. Eu teño un minimapa aquí como no San Andreas. Aquí xusto teño como realidade aumentada as miñas gafas Ray-Ban, ten realidade aumentada e xusto me saiga como un minimapa na parte inferior esquerda da miña visión. Porque si, xente, hoxe imos falar de mapas na ficción e de cartografía. Concretamente aquí puxen de título sobre mapas e cartografía de ficción. E isto é un mundo.
Isto é un mundo onde, xa vos lo digo, quedarán cousas fora, non vos preocupedes, non o comentedes, están cousas fora xa. Antes de iniciar, podo facer unha predición de que nos van quedar cousas no tinteiro, porque é verdad que é un mundo. Eu recoñezo que aquí, incluso para buscar temas dos que falar eu, non? Eu, na miña persoa individual, dixen de que vou falar, non? Ou de que podo, porque os mapas, os mundos, a creación destas cousas de ficción é un traballo brutal e ademais inseparable, creo, en algunhas das ficcións que máis coñecemos, non? Absolutamente obrigadas. Entón, creo que primeiro imos escuitar, como sempre, unha pequena escena cinematográfica e logo xa, así como para ir quecendo motores, e logo xa entramos en materia. Que estás facendo? Oi, Mike atopou un mapa. Sí. Iso é un mapa. Mirade, aí pon 1632. Será un ano ou algo así. Que é? Non, é a túa Sí, mapa. é un supermapa. Mira, Data, é un mapa da nosa costa. Que é toda esta leria en castelán? Quen sabe, Bran? Mouth, ti dixeches que sabías castelán. Traduce isto. Sí, tradúceo. Cuidado, intrusos. Morte esmagada e doente. Mollada co sangue do ladrón que entra. Veña, rapaces, este mapa é conto vello. Todo o mundo e seu padriño andaron a buscalo cando nosos pais eran como nós. Quero dicir, nunca oístes falar dese tío. Como se chama? O pirata ese. Willy o Torto. Willy o Torto. Willy o Torto. Sí, foi o pirata máis famoso do seu tempo. Meu pai faloume del unha vez. Papá faría calquera cousa para que dormises. Efectivamente, hai mapas do tesouro, non? Que eu creo que todo rapaz quiso algunha vez, non? Atopar un mapa do tesouro e empezar unha aventura que o levase, non sei se por medio mundo ou se por media aldea, pero que acabase descubrindo un pequeno tesouro baixo terra, soterrado. Eu hoxe recoñezo que vos vou, se non importa a ninguén, os empezo comentando a miña primeira vez, non, dentro disto deste programa, que xa sabedes que a primeira sección dedicámoslo un pouquiño pois a falar das nosas experiencias persoais, así que xa teño a palabra eu, pois xa sigo, non, con isto. Eu recoñezo que o tema dos mapas na ficción, aquí vou pecar o mellor de tradicional ou de clásico absoluto, non? E sobre todo si que unha persoa aquí que nos vai comentar bastantes cousas sobre isto, supoño, non é outro que o Señor dos Anéis, non? O mapa do Señor dos Anéis. O mapa do Hobbit. O mapa do Hobbit, é verdade. Eu acordo de abrir o libro, non? Eu tiña unha edición cos 3 libros, era o Señor dos Anéis puro, non? Como eu digo. Estaban ali os 3 libros cunha letra enana e tal, pero estaba o mapa tamén. Un mapa que eu flipábame, non? Porque eu dicía, joder, isto é unha maravilla, non? O sea, non sei, parecíame como crear isto, parecíame como imposible na miña cabeza, non? Era algo como esta persoa, este autor, non? O señor Tolkien, creou un mundo e claro, tiña moito sentido que crease un mapa porque realmente ten unha utilidade para o lector, non? Saber onde está, guiarse de algún xeito de todo isto. E non sei, chamoume poderosamente a atención porque eu creo que era o primeiro mapa fora dos videoxogos, que mellor non lles prestaba demasiada atención, non? O tema do mapa si estaba aí, pero tampouco filosofaba demasiado sobre o tema, pero neste caso sí que me chamou poderosamente, non? Porque pensei, hostia, este tío está tolo, tivo que crear nomes, ríos, continente, tiña sempre a dúbida, non? De que habría máis aló. Sempre me parecía como un misterio brutal, non? Que había máis aló de Run, non? Creo, bueno, eu pronuncio Run, non sei se chama Run, creo que é un deserto en época de Tolkien, unhas llanuras ou algo así, unhas chairas. Pero tiña moitísima curiosidade, non? De saber tal. Flipábame que un autor, ou en xeral, pois tivese esta imaginación e non só iso, senón que fora capaz de traspasala ao papel deste xeito, non? Porque parece que os mapas, logo supoño que iremos afondando nisto, non? Teñen como ese punto de realidade, non? De que as famosas frases de si está escrito es que es verdad, non? Como decía o creador. É certo, non? Que parece que se hai un mapa polo medio, todo se volve como máis realista, ou ten ese punto de interese extra. Entón, nada, a miña aportación hoxe nesta sección é iso, o mapa do Señor dos Anéis que me flipou e ademais creo que probablemente, aquí tiro má piscina, probablemente creo que o mapa fantástico máis famoso, non? Da historia probablemente, non? Sobre todo non, ti crees que non? Non necesariamente. Non, está Luis Stevenson,
O sea, O da coa Isla do Tesouro. do Tesouro. Sí, Eu ia dicir eso, tamén. sí, Porque pero ademais a Illa do Tesouro foi o que sucede, bueno, xa falaremos, pero sucede igual co mapa de Thor. A Illa do Tesouro é o que provoca que logo se escriba a obra. El primeiro concibe a Illa crea do un Tesouro mapa. e logo escribe a obra. Pode ser. Sí, eu isto na cultura pop, a cantidade de nomes, non? Falaba pensando nos nomes, pensando no propio debuxo, do mapa falamos de Mordor, Rohan e tal. Sempre pensei que o mellor era o máis coñecido de que xente vendo o mapa podría recoñecelo instantaneamente. E sen nomes, quero decir, se te debuxan só o mapa sen nomes, un mapa mudo da Terra Media, creo que moita xente conseguiría adiviñalo, de que isto, sí, iso é Mordor. E isto é Rohan, incluso podría poñelos no mapa mellor que podería poñelos mellor que as provincias españolas. Probablemente. Así que, nada, a miña reflexión iba máis por aí, pero bueno, que evidentemente, claro, sí, a nivel famoso é verdade que a Illa do Tesouro é importantísimo de Stevenson. E logo veremos, como diste, que iso sí que hai, quero escoitarte moito, non? A falar de como un mapa condiciona unha obra ou mesmamente leva ata a obra directamente, non? Creo que Úrsula joder, sempre me equivoco. Úrsula K. Le Guin. Luin. Se pronuncia Luin. Nunca Eu creo supe. que sí. Nunca supe. Eu Bueno, pues. estive lendo e ela é de procedencia bretoa. Entón, creo que a pronuncia ten moi pouco que ver como pronunciaríamos desde as linguas romances, non? Como Le Grand, unha cousa así. Bueno, pois Úrsula, pos amigos, que aquí xa é coñecida neste podcast, pois tamén comentaba que ela, para os contos de Terramar, o primeiro que fixo foi debuxar as illas e logo pensar que habrían elas. Bueno, todo isto comentaremos. Así que nada, Pablo, xa que estabas por aí, comentas ti a tua primeira vez así que un mapa na ficción? Sí, eu teño, hoxe traio varias. Son as dúas así como anécdotas infantís, non? Unha ten que ver con, eu diría, case con total certeza a miña primeira experiencia con mapas, non? Que é que, igual, tamén vos acontecía a vos, que o meu pai xogaba comigo a poñer a mao sobre un folio, debuxar o contorno e en base a mao facer un mapa, non? Isto facíamoslo moitos días, entón tiña como un montón de mapas feitos coa forma da miña mao. Entón, pois, nun dedo había, pois, non sei, unha torre, un castelo, ese tipo de cousas. E moito tempo despois, lendo unha obra que considero das obras de ficción de fantasía adolescente do mellor que lin nunca, As 13 vidas e media do Capitán Oso Azul, de Walter Moers, é moi interesante porque o mapa con que se inicia, un pouco na liña de Tolkien, por exemplo, non? De abrir a primeira páxina e ter un mapa. Pois é un mapa que simula tamén unha mao, neste caso a farpa dun oso. Parece moi interesante non ver que, de alguma maneira, ese xogo infantil está presente nunha obra de ficción. E logo xa por outra banda, tamén recuperando o que comentabas ti, Carlos, dos videoxogos, eu lembro de comezar a facer mapas a un nivel máis complexo despois de xogar o Zelda. De xogar os Zeldas en perspectiva cenital da Game Boy e comezar a recrear os mapas das mazmorras, non? Un pouco facendo nunha perspectiva infantil o que despois fará Mark Brown na liña esta de vídeos que ten sobre os mapas das mazmorras do Zelda. Esas son as miñas dúas experiencias así primeiras que eu poida lembrar. Alba, ti que tamén falaches por aí, non? Introducindo a Stevenson. A Illa do Tesouro. A Illa Sí, do non? Tesouro, Sen dúbida. recordo esta, ademais viña na colección esta de clásicos da Voz de Galicia. Sí, sí. Eu teño ese libro aínda, Bueno, que teño de Harry Potter tamén ten 20 anos, pero, oh Dios, que bella vou. Pero da Illa do Tesouro tamén e ese creo que foi unha das primeiras experiencias. E logo, por suposto, Pokémon, que tamén tiña mapas. Eu además cheguei á segunda xeración de Pokémon, con Yoto e Kanto, e despois o Hobbit, en canto á literatura, O Señor dos Anéis, Del Tora, e bueno, Malaz, estas que me gustan a min, de fantasía escura. Señor Rodicio, vostede que? Oxe trainos algunha historia especial? A ver, sempre hai algo, non? Sempre teño que contar algunha historia random que se parece pouco ás vos. Que chega directa desde... Pode acabar en Biosbardia, a desta, de... A ver, é que sempre, o sea, gustame, en vez de contar a primeira vez que vin un mapa, iba a contar a primeira vez que fixen un mapa, non? E en realidade é unha historia que fala moito de que foi un neno moi friki, porque foi na primaria, e iba
iba ao colexio e sentaba xusto todos os tempos, todos os días, sentaba xunto coa compañera de pupitre, que era unha amiga miña que éramos os dous, basicamente, os dous máis frikis da clase, e xa éramos moi coñecidos por estar sempre pues, nas cosas nosas frikis. E ela, en realidade, ela era moitísimo máis activa que a min, ela xa quería ser xornalista de pequena, e sempre me estaba propoñendo cousas tolas, en plan, temos que montar un xornal, temos que facer non sei que. En unha desas, ela empeñouse en que quería facer a historia dunha catedral gótica. En plan, que quería escribir unha historia de como, supoño que estaba de moda os Piratas da Terra ou algunha cousa destas, entroulle como a cabeza de que quería facer a historia dunha catedral gótica. E ela estaba empeñada en que eu tiña que facer o plano da catedral gótica. E como era moi persuasiva e moi persistente, pois aí eu gastei como un montón de horas da miña vida en facer como un mapa a mao alzada dunha catedral gótica a que lle metín, sen exagerar, pero moitísimas horas. Recordo que tiña todo tipo de detalles, había un mapa de primeira planta, segunda planta, fachada, sabes? Unha cousa totalmente ridícula de un neno de 7 anos facendo detalles dunha catedral do século XVII. Inventada totalmente. Lamentablemente perdín o mapa e non sei onde está. Non sei, si igual investigadores no futuro que busquen ese mapa poderán intentar facer teorías alrededor dele, pero vaya, debe ser unha cosa extrañísima de ver. Pois temos tamén a confesión persoal de Darío, compañeiro. Que tal? Pois eu bastante parecido a Alba, sobre todo coa Illa do Tesouro, pero Pokémon e tal, pero tamén quería engadir aos xogos de aventuras que, bueno, eu creo que sempre digo en todos os capítulos, pero o Monkey Island dos mapas con bo xogo de piratas xogan unha protagonismo especial, non? E logo un pouco tamén, pois, cos xogos de aventuras, ademais diso, posteriormente co tema de Mundo Disco, que, bueno, ese vou falar despois do mapa porque dá para moito. E un pouco tamén iso, sobre todo Final Fantasy tamén, que tamén teñen un componente bastante interesante. É un xogo que creo recordar que son tamén, non sei se están os creadores do Final Fantasy por detrás, que se chama Chrono Trigger, que... Coñezo o xogo, sí, de Square, sí. É un clásico. Lembrame moito un mapa dinámico que, como de viaxes no tempo, pois vai variando en función da época na que estás. E fondo unha das cousas que me chamou máis a atención. E logo xa máis tarde, pois, co Fallout, co Oblivion, etcétera, pois son mapas que teñen tamén moitas características, non? Pois dita estas primeiras palabras, estas primeiras verbas, imos, veña, empezar a definirse un pouquiño máis esta movida. E temos que empezar a definir esta movida porque evidentemente eu creo que todo o mundo, ou máis ou menos todo o mundo, entende o que é un mapa, non? Non creo que aquí teñamos moita dúbida máis aló das nosas reflexións que virán logo, non? Pero todos entendemos que a representación dun territorio, dun lugar, non? Ou tal. Iso sí, é certo que aquí tamén eu creo que afondaremos mesmamente ás veces na idea de mapa sinónimo de nos videoxogos, sobre todo, de o que é un mapa, non? O que pode ser un escenario mesmamente, falar de entre sinonimia entre mundo do videoxogo e mapa, non? Este mapa, esta sección, esta tal. Bueno, fora diso, creo que todos entendemos moi ben o que é un mapa e entendemos que a cartografía como un modelo de coñecemento, non? Preciso e cambiante do que nos rodea, non? En parte, durante moitos anos, dende logo, foi unha forma, non? Casi unha chave para, eu creo, entender o mundo, non? E chegar á súa comprensión. E aquí sempre, eu aquí voulle dar a palabra a Rodicio, non? Pero, para que empece el, non? Que guíe un pouquiño por aquí, por estes terreos, por estes pantanos. Pero acórdome dunha frase dunha película que sempre me fixo especial graza, que era, creo que é a segunda, non é a segunda, é a terceira película de Piratas do Caribe. Vale? Que non sei, que debe ser Na fin do mundo, sí. Debe ser na fin do mundo, non? Esa é a terceira. É a terceira, vale. Pois hai un momento en que matan o calamardo, como digo eu, non? A besta que andaba por aí, que controlaba Davy Jones. Nunha conversa, non? El atopa, ya que Sparrow atopa o bicho morto, non? E algo, hai un diálogo como que el lle pregunta, non? Somos como vellos espellismos, bueno, como sería? Como vellos fantasmas do mundo antigo, non? O mundo cada vez é menor porque os mapas están cada vez máis detallados, non? Entón queda menos por descubrir, pero claro, el dicíalle, non? O mundo segue sendo o mesmo, pero con menos alicientes.
E sempre me gustou esta idea, non? No sentido de exploración. É verdade que hubo unha época durante o ser humano que lle quedaba moitísimo mundo por coñecer e por explorar, inda que xa estivesen evidentemente habitantes ali e todo isto, non? Pero no que ven sendo a nosa sociedade contemporánea occidental e tal, sí que é certo, non? Que hubo unha especie de exploración continua que agora, de algún xeito, poderíamos dar case por rematada, non? Evidentemente sempre hai cousas por descubrir, pero sí que é verdad, non? Que ese mundo xa estaba aí, o que pasa é que agora temos menos alicientes para seguir a coñecelo. Unha pequena reflexión que me gustaba a min é que se máis dou a palabra a Rodicio por se quere el empezar aquí falando un pouquiño do que son os mapas e que representan, non? Sí, precisamente como que diste que a definición de mapa non é especial, o sea, é interesante para entender un pouco os límites ou as figuras que poden ser paralelas ou que poden relacionarse de alguma maneira co mapa, pero non é tan difícil de comprender, non é como falamos outras veces que podemos estar aquí moito tempo intentando definir ou establecer elementos máis definitorios do que pode ser o asunto. Todos entendemos que o mapa é un documento que de alguma maneira representa o mundo, non? Entón pensaba facer un pouco a definición dende a perspectiva histórica, máis ben, falar un pouco de como teñen sido os mapas durante a historia. E era bonita esta reflexión que facías, porque de alguna maneira fala de que vivimos nunha época na que xa temos rematada a exploración da Terra de alguna maneira e agora nos queda, o sea, a idea da cartografía agora se lanza como as caras estrelas, non como a cara os exoplanetas, outros planetas da vía do sistema solar. Pero curiosamente, se vamos ao comezo dos mapas, os primeiros mapas que temos tamén son estelares. As primeiras representacións espaciais que os investigadores consideran como tales son en realidade mapas das estrelas. Temos nas covas pintadas en Francia, en Laco, onde aparecen dibuixadas as Pléiades ou as estrelas de Vega e Altair. De feito, moitas veces os antropólogos, falando un pouco do que poden ser os mapas na prehistoria, moitas veces antropólogos e arqueólogos, cando se enfrentan ás veces a obxetos que non saben moi ben explicar ou lles plantean problemáticas, moitas veces entenden que son mapas, porque o que poden ser eses obxetos teñen lendas que son incomprensibles para nós de alguma maneira como se fose unha linguaxe que non comprendemos, non? E así, por exemplo, hai un obxeto moi bonito, se o podes ver por internet, que é un cairo dun mamut que ten un montón de símbolos rarísimos, como de símbolos intrincados de liñas, e os expertos din que é un mapa, basicamente, só que non saben moi ben de que, nin de que lugar representaba. Ou outros que poden ser tamén esferas puídas con representacións moi extrañas que teñen atopado, por exemplo, en Navarra, cousas deste estilo. Mais ben, fora de que pode ser estes tipos de mapas previos o que podemos considerar non máis clásicamente os mapas, en realidad os mapas tamén aparecen coa aparición das primeiras civilizacións, asociados co crecemento das cidades e tamén co establecemento de sistemas agrarios. En realidade, se pensamos estes mapas que poden ser os cuneiformes de Mesopotamia, son como unha especie de variantes antigas do que pode ser o catastro hoxe en día, sabes? En plan, a necesidade de dicir, bueno, a finca é miña, chega dende aquí ata aquí, entón, pois, collo un papel ou algún tipo de material e debuxo esa finca. Porén, a pesar de que tamén teñen esta orixe de alguma maneira relacionada cos sistemas de propiedade, o que poden ser que son as cartografías dende antigo xa estiveron moi asociadas un pouco o que dicía Carlos, a idea dos exércitos e os navegantes. Xa os fenicios na antigüedade, cando fixeron a primeira volta a África, facían exploracións máis ao lado do Mediterráneo, representaban estas en mapas que para eles eran como super importantes porque basicamente eran o método de vida, non? Deles determinaban portos que eran segredos, lugares onde era fácil atravesar correntes complicadas. E para os militares, evidentemente, pois tamén como un mecanismo moi importante para determinar lugares onde era máis fácil facer emboscadas, onde era máis fácil pois atacar o enemigo, este tipo de cousas. Esta primeira aparición dos mapas nos parece sempre como a clásica, non? A idea de ferramenta de orientación, porque é un pouco que tamén a que empregamos na modernidade. Porén, coa aparición dos primeiros imperios, a idea do mapa como que ten unha especie de revolución e é concibida ao mesmo tempo como non só como esta ferramenta, sino como unha especie de obxeto estético, como que chegan a concepción de que o mapa é unha especie de mímese da realidade, que nunca é
correcta, o sea, nunca é real de todo, senón que conta unha especie de historia. E entón, pódese moldear para contar precisamente unha historia ou outra. Así aparecen, por exemplo, durante a Idade Media un mapa que é moi bonito tamén, se podes ver, estou falando moitas de cosas que podes buscar por internet, moi bonito que hai medieval, que é o mapa do Beato de Liébana, que é unha especie de mapa mundi, onde aparecen representados ao mesmo tempo lugares míticos, como pode ser o Paraíso, Edén, con lugares que son correctos, máis ou menos correctos, porque colle como referencia a terra plana do oeste de Europa. Porque a idea do mapa non era tanto representar a terra, senón servir como unha especie de prólogo para o texto do Apocalipse e falar desa expansión do cristianismo por toda a Europa occidental, partindo pola diáspora dos apóstolos, non? Vou te interrumpir un momento só unha cousa. Así pequena. Recomendo yo interrumpide, que teña esa gente está dando unha clase. No, pero está ben, eso está ben, non hai problema para definir a movida, que ao final probablemente é o momento máis teórico, non? Puro. Recomendo aos nosos ouvintes que como este é un podcast un pouco especial ou este programa, non, que falamos de mapas, recoméndolle buscar os mapas. Se tes un móvil preto ou tes un ordenador, creo que mesmo tiñamos pensado nun fío de Twitter reunir polos menos os máis os que dediquemos máis tempos. Sí, os que dediquemos máis tempos, ou así eu creo que o de Liébana xa estaba por aquí anotado, non? No noso guión e tal. Entón, recomendo ir ao mellor ao noso Twitter, buscar este fío, se non atopades de todas formas, pois o mellor sí que convería que te dañades Google por aí, se queredes ir vendo os mapas que imos comentar, porque evidentemente creo que hoxe pois é gráfico, non? O sea, isto é evidentemente un podcast, pero a palabra creo que ás veces non estaría demais. O rollo do mapa falado un pouco máis complicado. Claro, pero creo que hai cousas que é mellor ver neste caso, o metamapa completamente, é mellor comentar que iso, que están aí, non? Todos son, ademais o que estou vendo aquí que temos anotados, son todos facilmente buscables, non? Como quen di. Entón, recomendo exactamente, a miña recomendación é se tendes un chismiño aí, buscade, porque paga moito máis a pena velos, e así tendes como unha imaxe mental, bueno, máis aló da imaxe mental, tendes unha imaxe real do que está, por exemplo, a falar agora pois de Rodicio. Nada, eso era esa tontería que tiña que aclararla ao principio do programa, pero son así de listo. Sí, o sea, a priori todo o que diga, o sea, funciona un pouco para todos os programas, pero pasa que ás veces non é tan fácil pois buscar unha cousa da que podemos estar falando que é máis abstracta que decir, bueno, pois o mapa é este, mira, sabes, botai un ollo mentre estamos así charlando sobre eso. Exacto, sí. Bueno, para sair un pouco así tamén do tema así un pouco máis teórico, o seguinte punto que tiña apuntado así para falar da historia dos mapas viña un pouco xa na modernidade o que podía ser o descubrimento da América, non? Que os mapas cobran como unha segunda, outra vez, unha importancia moi grande, porque sirven como chaves para achegarse a esa nova terra coa que hai unha especie de febre do ouro. En ese sentido, me gustaba, servir para recomendar un cómic dun autor galego, Emilio Fonseca, que se chama Fora de Mapa, onde se conta a historia dun cartógrafo xudeu en Venecia durante as décadas posteriores ao descubrimento da América, que se ve como enleado en toda unha especie de conspiración política de diferentes grupos de presións que intentan obrigar a facer un mapa dos portos de América a base das informacións que lle podían dar mariñeiros, non? Está moi ben o cómic en xeral, penso que creo que gañou o Castelao. Premio Castelao do 2016, sí. Creo que está divertido e ademais representa moi ben a idea da importancia que tiveron nese momento os mapas, xa non como algo co que falábamos antes, como obxecto estético que podía contar unha historia, sino literalmente como obxectos económicamente moi valiosos. Bueno, sí, quería comentar o Pablo aquí xusto. Tamén comentar, non, que tamén temos por aquí a idea do mapa, non, tamén máis moderno, non, fora do mapa do que chamamos mapa, como dicir, mapa físico, non, o mapa que representa o mundo, non, as montañas, as nosos lindes. Tamén é interesante como o mapa máis aló da época de exploración. Eu creo que hai outra intraexploración que a nos mesmos, quero dicir, creo que o Big Data, por exemplo, non? Analiza directamente, recrea unha representación gráfica de nós mesmos, de nós no mundo, non? Falo de mapas, penso, como sempre, penso en Tinder, penso en Google Maps, penso en Idealista, non? Que ti, para buscar casa directamente buscas nun mapa, podes buscar, acotar, penso en Foursquare, penso en Instagram, non? Que realmente podrías trazar perfectamente rutas de como está esta xente, non? A través simplemente a súa ubicación de esta foto foi aquí, esta tal e cual. O Big Data, en xeral, non? Creo que ás veces un pensa nos mapas, non, xa non están de moda os mapas. Eu creo que os mapas realmente están máis de moda que nunca.
persoalmente. O sea, beso consumimos mapas todos os días, non? O mellor non é o mapa que ti crees que o mapa mudo do colexio, non? De poñer aí as provincias de España, pero si é outro tipo de mapa, non? O Google Maps, eu xurobos que unha das ferramentas que máis usei na miña vida para todo. Para calquera chorrada, para buscar restaurantes, para buscar simplemente porque son un tolo das distancias e gústame saber cal é o punto máis curto da ruta, non sei que. É tremendo, non? Creo nese sentido o tema de seguimos representando e ademais representamos cousas que antes semellaban imposibles, non? Porque podemos chegar a representar gustos e dun xeito ademais absolutamente preciso, que é o que máis medo dá, non? Esa é a movida, non? Que en realidade na época na que xa temos todo o mapa do mundo cartografiado e podíamos representar todo o detalle, empregamos mapas constantemente e moitas veces mapas representativos no sentido de que son físicamente moi inexactos ou non pretenden ser exactos. Nos relacionamos con eles porque queremos conseguir algo con eles. E penso nos mapas do metro que representan as paradas pero non son correctos. O sea, non están, as distancias non son adecuadas, son esquemáticos. O mapa dunha biblioteca, o mapa dun centro comercial, non? Ao final, tamén, perdón, simplemente esa dúa palabra, o tema das infografías, non? Que probablemente viven a idade de ouro no xornalismo. Ter un infógrafo bo é un dos postos máis codiciados a día de hoxe polos medios de comunicación, non? Temos o exemplo, por por citar, quero dicir, Artur Galocha, non? Que estaba traballando aquí, ahora está The Guardian, ou é The Washington Post? The Washington Post, eu creo que The Washington Post. Sí, non, pois tedes un exemplo de persoa que se foi para lá. Eu defenderei moito o traballo, agora non me saen os nomes, e mira que teño falado con eles por cousas. Na Voz de Galicia hai unha parella de infografistas que son marido e muller, parecen moi boísimos, pero boísimos, de verdade. Acordo moi dunha infografía que fixeran, por exemplo, sobre Bohemian Rhapsody, que era unha maravilla, levaron varios premios e tal. Recoñezo que é un dos postos de maior valor a día de hoxe nos medios de comunicación, isto digo como xornalista, non? Ese posto, unha infografía boa é un auténtico tesouro de información, de explicación e de deseño, non? Xuntase casi as tres cousas máis que máis queremos nesta sociedade de agora, non? Información, deseño e practicidade. Paréceme absoluto, non? Dime, Pabliño, que estabas por aí tamén, querías comentar algo xa. Sí, no, que xusto isto que estabas a comentar interésame moito porque penso que enlaza moi ben con algunhas das cuestións que quería traer eu, non? Esta idea que, como podría sintetizar o que ves de dicir, de que somos persoas, en xeral, na sociedade moderna ou posmoderna, que estamos estruturados por un montón de distintos niveis cartográficos, non? O que comentaba desde Tinder, Foursquare, o mapa do metro, mesmo o plano da nosa casa. Digamos que de alguma maneira a orientación espacial das persoas modernas é moi complexa, non? Implica un montón de planos distintos. Eu quería aproveitar para facer unha comparación entre esta maneira que temos hoxe en día de ver o espazo, non? Coa propia da sociedade máis tradicional, da sociedade rural, que ao cabo é o modo de vida máis típico da humanidade, como a coñecemos, non? A maior parte da humanidade foi campesiña e seguramente volva a selo en algún momento. E isto interésame moito tamén porque ten que ver co papel que xoga a ficción en xeral e a literatura en particular na nosa concepción do espazo. Quería comezar facendo referencia a unha palestra que lle vin dar a Xosé Lois, eu penso que foi na aula Castelao, non estou certo, xuraría que sí, a Xosé Lois Vilar Pedreira, do Instituto de Estudos Melloráns, non sei se o coñecedes, pero, bueno, son uns expertos en toponimia, o que fan, basicamente, é ir polas aldeas, por zonas en que non se recolleu ben a toponimia galega, como sabemos é moi, moi, moi densa, e van contactando con informadores para tentar recuperar todo ese patrimonio inmaterial, non? É moi interesante porque el falaba desta microtoponimia como unha especie de GPS ultrapotente, non? Como que existía unha tal cantidade de nomes para referir realidades moi próximas porque era unha maneira de controlar o mundo que rodeaba as persoas.
de saber pois onde acababan as propiedades, de indicarlle con moita precisión unha persoa un punto, non? Mesmo con máis precisión da que tería Google Maps, non? Porque se ti sabes o nome de cada pedra, o nome de cada río e o nome de cada eido, pois claro, o grau de precisión que tes non cho dá ningún satélite, non? En fin, interésame moito esta idea dunha sociedade tradicional, da visión do espazo das sociedades agrarias, como unha sociedade, o sea, como unha visión do espazo que é moi densa. É dicir, son persoas que teñen un só mapa, é un mapa que abrangue unha distancia pois moi próxima, que non vai moito máis da aldea, mas que está cheo de cousas. Cada cousa ten un nome, hai un punto xeográfico en cada pequeno lugar. Algo disto tamén fala Xosé Constenla no libro que gañara o Ramón Piñeiro do 2017, O colapso territorial en Galiza. Fala bastante disto, é moi interesante, non? E se comparamos isto co que dicías ti, Carlos, coa visión que temos hoxe en día, penso que hai tamén unha densidade, pero é distinta. Fronte a unha densidade de puntos que inzan o espazo, nós temos unha densidade de niveis, non? Somos capaces de estruturar o espazo en moitas dimensións, pois na dimensión subterránea do metro, na dimensión xeopolítica, na dimensión, eu que sei, mesmo a nivel da atmosfera, non? Somos capaces de dividila en moitos planos, tamén a codia terrestre, é como unha dimensión moito máis plurívoca, que avanza en moitos máis sentidos, non? É aquí onde penso eu que ten un lugar a literatura moi importante. Estou-me referindo a unha hipótese que ten un teórico da literatura italiano que se chama Franco Moretti, nun libro que se chama Atlas do romance europeo, que o que di basicamente é que foron os libros, foron as novelas, sobre todo románticas, no século XIX, quen foron ensinando a persoas que se ian incorporando ao mundo alfabetizado unha xeografía, unha maneira de entender o espazo que era moi nova para eles, non? Por exemplo, que os estados tiñan fronteiras. Isto para un campesiño era unha cousa absolutamente descoñecida, non? Ou que estaba nun país, que existía algo chamado provincias, todo ese tipo de cousas, non? Entón, a idea que quería sacar con todo isto é que moitas veces é a literatura que nos ensina a entender o espazo, aínda a literatura que non ten mapas, non? Non necesariamente ese mapa que ven na primeira páxina da obra de Tolkien, senón, en xeral, simplemente o feito de que aparezan nomes de sitios, relacións políticas en relación a eses sitios, non? Pois é moi probable que a visión que temos hoxe en día da xeografía aprenderámola así, a través da novela realista, da novela romántica. É guai. Bueno, non sei se... Só quería decir, me parece super interesante esta idea da creación do mapa como unha maneira como de educativa, como unha ferramenta que emprega o Estado. Creo que despois falaremos diso, co rollo do mapa de Fontán e tal. Só quería deixar apuntado aquí sobre esta idea levada ao extremo do fantástico. Ten un relato moi bo, Borges, que se chama del rigor de la ciencia, que é como nun estado fantástico onde os cartógrafos intentan facer un mapa tan detallado que acaba sendo un mapa 1-1, basicamente, un mapa igual de grande que o propio país, e o despliegan por riba de todo o país, e claro, a base de facer cousas no país van desgastando o mapa, e eso quedan retazos do mapa nunha zona desértica onde se pode ir a visitar e ves o mapa por riba de todo o deserto. Está moi guai. É curioso porque esa idea de Borges xusto estaba formulada tamén, penso que non con moita diferenza, Charles Sanders Peirce, realmente, un dos fundadores da semiótica, non? Que tamén comentaba isto, que o único mapa absolutamente preciso sería un que se superporía un mundo e, por tanto, deixaría de ser un mapa, non? É interesante. Alba, dende Salamanca, que nos contas ti sobre esta posible, achegamentos de definicións, achegamentos de primeiras ideas? Bueno, pois eu creo que me toca dar conta do achegamento por parte dos especialistas, non? Basicamente pola tese que me tocou facer. Eu, por exemplo, na miña tese escollín non poñer a definición de mapa porque desde o punto de vista cartográfico e xeográfico non está nada claro que é un mapa. Non é tan natural como podemos ver os usuarios de mapas. Entón, basicamente decidín non entrar non abrir ese melón e pasar polo lado, non?
Sí que é certo que consultei moitos artigos no seu momento. A miña referencia favorita é a de Stockhammer, que define os mapas polo que non son, o sea, que o definen es negativo. Cartográficamente sí que hai problemas para determinar que é un mapa. Se cadra non nos hai tanto matemáticamente, partindo do feito de que son representacións matemáticas do territorio, que pasa de ser o territorio de 3 dimensións, pasa a 2 dimensións. Isto na actualidade, non? A través dunha escala. Creo que non é necesario profundizar moito aquí para entender o que eu estou dicindo. Por que se empeza a cuestionar o que é un mapa? Conforme avanza o tempo e conforme avanzan as posibilidades? Pois por todo o que dicíades vos. Quero dicir, os mapas que representan, porque agora xa non nos atopamos con mapas que representan o territorio a nivel plano, ou quero dicir, en 2 dimensións, e que agora hai mapas que poden chegar a representar o territorio, simplemente o territorio, en 3 dimensións. E logo xa quedándonos na parte máis xeográfica. Por exemplo, hai mapas que están destinados a representar pois eso, os avances dos fenómenos atmosféricos e en que medida poden afectar ao ser humano. Son mapas predictivos, non? Os mapas do tempo, etc. Non? Que sucede cos mapas? Que no mundo no que vivimos todo pode ser representado, non necesariamente o territorio, que tamén era o que apuntaban pois Pablo e Guillermo. Non necesariamente o territorio. Nós temos mapas de parellas potenciais, por exemplo. Temos mapas de edificios potenciais para alquilar, casas potenciais para comprar, lugares potenciais, con lugares refírome a locais, restaurantes, o que sexa, para ir. Entón, que sucede? Que todo pode ser representado nun mapa. Todo pode ser representado xeográficamente, a historia pode ser representada xeográficamente, as crenzas poden ser representadas xeográficamente, que son estes mapas tan interesantes dos que falaba Guillermo, que o que se descoñecía, o que se relacionaba ca autoridade realmente, que isto ten que ver co poscolonialismo e tamén é moi interesante, o que pasa é que aquí non vou afondar porque daría para moitas horas, pero todo o que se relacionaba cas terras ignotas, co que non se sabía, cos mitos, co maná, con todo que realmente o que se relacionaba con Oriente, trasladábase esa visión, pois son eses mapas que os que deron lugar na Idade Media, o Dorado, todas estas lendas sobre terras ricas que non se coñecían naquel momento, pois estaban trasladadas pois unha visión da outridade. Entón, todo iso tamén se pode representar xeográficamente e territorialmente. E tamén os mapas falan tanto, que isto apuntou no Pablo, tamén é moi interesante, os mapas falan tanto polo que aparece representado como polo que non aparece representado. Aí tamén xogan un papel fundamental os topónimos, despois falaremos tamén dos topónimos na ficción, pero, por exemplo, claro, eu tiña discusións, recordo, cando estive no grupo de investigación, de, claro, é que hai lugares que non aparecen no mapa. Erro. Na actualidade, sobre todo traballando con plataformas como a Google Maps, que se traballa con ese tipo de plataformas vía satélite, os territorios que coñecemos van a aparecer representados. Outra cousa é que aparezan sinalizados ou non. E iso tamén é moi interesante. O mapa é tan interesante polo que fala como polo que cala. E na ficción e na literatura funciona igual. Cales son os espacios que aparecen representados, cales son os que non aparecen representados. Entón, simplemente apuntar que a nivel matemático sí que pode resultar moi claro definir o mapa como a representación do territorio a unha escala que pasa de 3 dimensións a 2 dimensións, aínda que agora iso é moi cuestionable, porque ademais as versións digitais pois tamén permiten mapas de 3 dimensións, pero sobre todo é unha definición moi conflictiva porque todo ocorre nalgún lugar. Entón, desde ese punto de vista, a definición de mapas despois non ten uns límites claros, porque mapa é todo ou de calquera cousa, mapas de emocións, de sentimentos, de percepcións, e despois todo eso xa levado ao extremo, psicolóxicamente xa. Os chakras, a representación dos chakras tampouco deixa de ser un mapa, todo este tipo de cousas. Entón, que podemos facer nós para acoutar un pouco? Pois eu voume ir á disciplina, non? A disciplina na que ademais me desenvolvín, que son a xeografía literaria, e dentro da xeografía literaria a subdisciplina, que para min isto é moi discutible,
Vou vos explicar agora por que da cartografía literaria. A ver, a cartografía literaria considérase subdisciplina da xeografía literaria porque a través dos mapas e a través da representación en mapas o que nos achega é un novo enfoque para desentrañar novos significados do espazo nas obras e, por ende, novos significados das obras literarias que non poden ser percibidos de outra maneira. Entón, para min, non hai unha relación escalar, non hai unha relación na que a xeografía literaria estea por riba e a cartografía literaria estea por debaixo, senón que hai unha relación lineal de a xeografía literaria pode nos permitir facer unha primeira aproximación teórica a unha obra e ao espazo da obra, como está configurado estéticamente, etc. Despois podemos facer unha cartografía literaria ou aproveitar a cartografía ficcional que esa obra xa traia feita, por exemplo, o caso de Tolkien, que falarei máis adiante, permite as dúas, e despois facer outra lectura, co cal volveríamos estar outra vez no ámbito da xeografía literaria. Entón, para min, hai unha retroalimentación, non hai unha visión de disciplina-subdisciplina, hai unha retroalimentación continua. Entón, iso, a cartografía literaria, o que nos temos que quedar é que o que nos proporciona é unha posible aproximación usando unha linguaxe simbólica. É o que a distingue da xeografía literaria puramente, que é o estudio xeográfico dos textos, do espazo dos textos. Non necesariamente a nivel xeográfico, pero sí o que é o territorio, non necesariamente o... non sei, canto mide a montaña, non ata ese punto, pero sí que é o territorio, como está constituído, cal é o seu valor simbólico. Que diferencia a cartografía? Pois que usamos mapas. Entón, implica utilizar símbolos cartográficos e que os elementos espaciais dos textos ficcionais sexan convertidos en símbolos cartográficos para explorar e analizar esa xeografía particular da literatura e ten que achegar sempre novos significados, senón non serviu, senón é un exercicio en van. Evidentemente, a cartografía literaria basease na concepción de que boa parte da ficción está referido ao mundo real, senón xa non funciona. O mundo real normalmente denomínase xeoespacio e a través de hai moitas diversas opcións, non para referirse a ese mundo real ou a ese xeoespacio, como pode ser o uso de topónimos identificables ou non, ou o desenvolvemento de amplias descricións de espacios e lugares existentes. Pero a literatura tamén pode dar lugar, que é o que imos ver, mediante recursos como o cambio de nome, a remodelación, o solapamento, a réplica, pois dá lugar a localizacións que están vinculadas a unha sección xeográfica existente, pero que están transformada en diverso grau na literatura. Pero tamén pode crear calquera espacio que sin limitacións e sen referentes reais, que isto sucede tamén moitas veces. Entón, hai argumentos que van estar situados claramente en rexións existentes, outros van ser difíciles de localizar ou imposibles de localizar, porque non teñen correspondencias precisas co xeoespazo, é dicir, non imos poder poñer o punto no mapa aínda que saibamos que está fundamentado en algún espacio real, e despois xa están as que son imposibles de mapear porque son completamente imaginarias, non? E xa nin a experiencia lectora, nin o coñecemento detallado dun posible equivalente no mundo real pois permiten ubicar eses espazos, non? Despois tamén hai que ter en conta que a hora de buscar correspondencias entre que isto sucede en Tolkien e sucede tamén en The Witcher, entre o espacio real e o espacio literario, tamén hai que ter en conta o paso do tempo, non? Quero dicir, Tolkien estános falando dun tempo que o seu tempo, estános falando das guerras mundiais na súa obra, estános falando dese espazo, estános falando desa campiña inglesa. Claro, a campiña inglesa que temos hoxe non é esa campiña, non? Xa falaremos porque eu desto lin moitísimo, pero realmente hai equiparacións de todo tipo, non? Xente que compara Mordor con Flandes, evidentemente non é o Flandes de hoxe, é o Flandes da Guerra Mundial, creo que cambia moito, non? Hai que ter en conta sempre que os mapas sempre están sometidos ao paso do tempo. Que pasa cos mapas digitais, por exemplo, que se van reactualizando? Isto cos mapas en papel non sucede. Entón, bueno, iso tamén nos permite pois ver toda esta evolución do que é o mapa e que non favorece desde o punto de vista xeográfico e cartográfico unha definición clara de que é un mapa. Non hai un acordo establecido. E creo que para empezar está ben feito. Darío,
Ti que algunha idea inicial que compartir co mundo, compartir cos nosos ouvintes? Bueno, pouco máis do que se falou, non? Eu creo que máis que nada un mapa pois é unha representación do mundo e basicamente pois accidentes xeográficos e que simplemente é unha ferramenta que se utilizou pois dende xa ao principio dos anos pois para ubicarse nun espazo. E simplemente isto, en canto ao que di Alba, sí que é certo que os mapas digitais ten unha vantaxe bastante grande no sentido de que se actualizan e tal. E bueno, tamén chama a atención o feito de que falamos algún programa de que todos os accidentes xeográficos pois estaban sometidos a lendas e que sobre todo no que nos mapas da ficción nos que imos falar neste capítulo están representados os mapas como sempre teñen como unha especie de exotización, non? Dos accidentes xeográficos. Entón, pois hai certos mapas de certos universos de ficción onde sempre teñen unha parte inhóspita, non? Como pode ser Mordor no Señor dos Anéis, como pode ser o tema de Invernalia, por exemplo, en... Nilfgaard en The Witcher. Sí, Nilfgaard en The Witcher, bueno, en Mundo Disco, pois XXX. literal. Que sería a parodia, non? En Deltora, por exemplo, están as terras das sombras, temos as terras de Deltora que aparecen medianamente ben definidas, aínda que o mapa desde o meu punto de vista é moi primario, moi infantil, e despois está as terras das sombras, que como... Sí, é o que me chama a atención, que en case todos, no 90% dos mapas de ficción, sempre hai un territorio inhóspito, xa sexa radioactivo, de lume, de neve, etc. Porque son limitados. Aí entra o límite. Deso xa falaremos, pero os mapas da ficción son limitados, están limitados á historia da ficción. Sí, pero, alén diso, é moi interesante o que comentas darío da exotización, porque tamén entroncaría co que dicía Alba do poscolonialismo, claro, por iso de como esas zonas ignotas ao final non deixan de facer referencia ao tópico da terra ignota, non? Como a xente, sobre todo os europeos, pensaban o que estaba ao outro lado, non? Do mar, esa terra en que había animais mitolóxicos... Do Eldorado, donde se consideraba que iba a haber unhas terras donde chovía, bueno, nos diarios de Colón sae. Nas cartas de probas de Camiña creo que tamén hai algo. Que os diarios de Colón precisamente están, o sea, Colón manipúlaos, exotízaos para tentar conseguir que os fondos sigan chegando, non? O sea, que a exotización de América Latina desde o comezo é unha cuestión puramente monetaria, non? Íamos contar aquí cantas lendas, a ver se chega. No, pero ademais da monetaria humana, non? Ademais da cuestión monetaria, iso funcionaba porque se cría que era así. Quero dicir, ahora ven Colón intentando vendernos que e non funcionaría, non? Naquel tempo sí que se cría que podía existir iso. Claro. Entón sí que funcionaba. Senón, a ver, conste que a hipérbole creo que é algo moi humano, non? No relato oral, sobre todo, non? Todos exageramos as nosas propias historias para que teñan máis graza, para que parezcan máis graves ou para que parezcan máis agudas, se cabe, non? Quero dicir, na propia semántica, pero só un comentario, aparte da monetaria, evidentemente que Colón buscaba todo isto con iso, pero tamén creo que hai un pouco de humanidade en exagerar, en buscar a mitoloxía, non? Detrás de cada esquina. Estásme acusando de non ter deseñado unha catedral con 7 anos, Carlos. Por suposto, tío, eso evidentemente, non? Eu, de feito, falando de exotización que di tanto Pablo como Alba, sí que é certo que casualmente no que son as obras de ficción a maior parte dos habitantes desas zonas inhóspitas ou son monstruos ou son xente estereotipada, non? Que pode ver estereotipos de outras culturas, non? Bueno, pouco máis que engadir, a verdade. Sí. Só para pechar ese tema, que nas enciclopedias antigas chinesas sempre aparecen referidos ás persoas que viven fora dos límites do imperio como seres de 4 ollos, de 7 brazos, de non sei cantas pernas, non? Como que conforme o mapa deixa de ser preciso, os xeógrafos comezan a deformar os seres, non? A partir de aquí comeza o raro, o disforme, nada interesante. E que é iso, non? O que dicía ao principio, non por volver, pero é verdad que o mundo que é o mesmo pero con menos aliciente. Realmente o mundo xa estaba aí, pero descubrimos que é demasiado parecido ao noso ou que non hai excesivamente novidade, non? Moitas veces cando...
Sobre este punto, estaba pensando que hai unha cousa que a mí pensaba comentarla máis adiante, pero igual non atopaba onde, mire, como os traedes, unha cousa que me gusta moito dos mapas de ficción literaria e que penso que non se pode facer ou non se fai, eu creo que non se fixo nunca nos mapas, por exemplo, dos videoxogos, é os mapas que representan lugares que nunca saen na historia ou que nunca van dos que nunca apenas se falan ni en apenas aparecen. Por exemplo, pensaba nas chairas do norte do Señor dos Anéis, que estaban por aquí apuntadas, eran as de, bueno, aparte das grandes de Rung do leste, tamén a zona de Angmar do norte do Señor dos Anéis, que nunca saen na historia e apenas saen como breves referencias a sí, por ali hai tal cousa, sabes? Sí. E é unha maneira, un pouco conecta con isto que falades dos lugares exotizados, pero pola vía bueno, é que non vamos a ir ali, sabes? Están no mapa e se quixésemos podíamos ir a tala, pero é que estamos facendo outras cousas. E en cambio nos videoxogos facer algo así sería como moi frustrante para o xogador, sabes? Porque non podes acceder a este lugar a pesar de que estea no mapa. Logo mellor podemos dedicarlle un anaquillo a ese pensamento porque creo que pagaría pena, ¿no? Pero, iso sí, estábamos definindo a movida e xa entramos no terreo da maldade, non? Da afondar no pozo. Así que, musiquiña para presentalo. E a cuestión é esa, non? Que dicíamos afondar no pozo, afondar por onde empezamos. Non sei. Oxe, eu por mí empezo por Darío, porque ás veces eu son un pouco tradicional e manteño os turnos de palabra, ás veces como que sempre vai un último, entón o mellor fala un pouco menos, entón eu creo que hoxe pois gustaríame que empezase Darío afondando para que non fose sempre o último da fila, non? Que ese é Manolo García. Así que o deixamos para el. Grupazo, por certo, Pois podremos facer un monográfico un día defendendo a Manolo. Bueno, un pouco liña do que comentaba antes no que definindo movida, eu falando un pouco da exotización, un pouco dos meus mapas preferidos no que é na ficción, eu que estou prácticamente enamorado co que é o mapa de The Witcher, non? Que fai o Andrzej Sapkowski, con ese continente no que chegan os humanos despois como unha especie de orixe da historia que fai o da construcción das esferas, e como eses humanos chegan a este continente así descoñecido que está poboado pois por criaturas mitolóxicas, en función a iso van facendo os seus propios estados, non? A mí o que me chama moito a atención neste mapa, sobre todo no que son os videoxogos, porque creo que nas novelas non entra tanto neste ámbito, pero sí que entra, pero non a nivel dos xogos no que é a ambientación, que é a guerra, non? Entón ves un pouco pois o tema das fronteiras entre estes estados e como estes estados combaten entre eles co fin de imporse e ocupar territorios, non? Entón, pareceme curioso porque dentro da ficción un mapa que é cambiante, non? Nese aspecto. Como pode ser, por exemplo, o mapa do Chrono Trigger que falaba tamén no principio, e sí que ves un pouco pois como vai avanzando Nilfgaard, non? Que sería como o imperio, unha especie, non sei se Alba estará de acordo comigo, pero eu vexo Nilfgaard como unha especie de alegoría do Imperio Romano. Sí, a ver, eu penso que en The Witcher, por exemplo, cando Jaskier, que é o meu personaxe favorito, que non sei como se pronuncia eso, eu vou non pronunciar os Forjún, pero, a ver, aí xa fai directamente paralelismo coa realidade. E no momento en que entran os paralelismos coa realidade, aí dá para pensar. E despois hai que pensar que, a ver, a saga de Geralt de Rivia tamén conecta con outros libros que son outros contos que están baseados que teño pendentes de ler, que están baseados na realidade. No libro de contos onde sale a historia dos pais de The Witcher, hai unha historia tamén que transcorre en España. Entón, pois, no momento en que entra a realidade, aí sí que se poden facer lecturas moi interesantes. Sí. Pero do Imperio Romano está seguro, que temos que pensar que ao final é literatura polaca e se non comesta por todo tipo de imperios, pois foi Polonia, non? De feito, Polonia, bueno, encarnar este ou aquel, pero, bueno. Sí, obviamente ten aí un punto tamén que a realidade co tema de Polonia e estar sempre pois ameazada por imperios, non? E logo así de mapas tamén, así cambiantes, pois está o feito do Chrono Trigger, no que é un xogo de Square que a mí personalmente gustou muitísimo e creo que das obras maestras dos videoxogos, non sei se Charlie concordará aquí comigo, pero... Digo totalmente, é unha maravilla.
Pero sí que chamamos moita atención eso, de que dependendo do que é a época, o mundo pois é distinto. Entón, por exemplo, se viaxas ao pasado, pois o mapa hai cidades que non existen, o mapa tamén cambia. Logo se viaxas ao futuro, que bueno, é un futuro posapocalíptico, non? Neste xogo, porque hai como unha criatura que destrue o mundo, e vese pois como son as cidades destruídas ou como algún que outro cráter, non? Entón, a min chame moito atención eso, o tema de que existe que un mapa, pois así tamén cambiante, non? E logo, pois eu son, bueno, moi fan dos piratas, entón os mapas dos tesouros son os meus favoritos, e todo o que teña que ver co Caribe, con illas e tal. En este aspecto, fai moita gracia no videoxogo do Monkey Island, concretamente, bueno, o 1, pero tamén, sobre todo, o 2, que son 3 islas, non? E como cada illa pois ten así as súas particularidades. Hai un mapa, non, onde hai unha especie de rutas, non? Se colles un barco, pois podes ir dunha illa a outra, e fai moita gracia ao principio de todo, cando colles o barco, porque o capitán, pois, ponse a dar como voltas en sentido, e se queres ir a algún sitio, o capitán di, non podemos ir aí porque é inventase un nombre inventado, non? Entón, pois resulta que hai partes do mapa onde non podes ir porque o capitán inventase que non podes ir, non? Entón fai gracias a parodia que fai, non? Ademais ten como, non sei, nomes de 40 sitios inventados potencialmente perigosos, non? Que sí. Está moi ben. Que bueno, que o capitán ten un parecido moi curioso a Bob Marley, o sea. Bueno, dende aquí además vou facer un se te molan os xogos de os piratas en sí, tedes que xogar porque hai que xogar en plural, así Sea of Thieves, non? O xogo de Rare, que no que somos piratas. Temos que encontrar mapas de tesouros e atopalos. Non sei se coñecedes o xogo, entendo que sí, o multixogador. Eu coñezo, pero non o xoguei, a verdade, teño ben ganas. Molaría, eu digo, pero apúntome. Apuntado, por incluso eu diríavos para vosos direitos algún, de verdad que chega a ser super divertido o tema de, claro. Si, eu teño visto ao Clan Kirfez que xoga moito Sea of Thieves, está moi ben. Moi divertido porque montas as túas películas, non? O sea, podes rolear dun xeito moi divertido sendo pirata, porque eu creo que a vida pirata a vida mellor, non? Iso é algo que está elevado sobre calquera idea. Falabas de mapas cambiantes. Bueno, vou falar agora eu tamén por seguir liando, non, co tema dos videoxogos. Para min hai nos videoxogos, como dicía ao principio do programa, enténdese moito o mapa como mundo, non? É dicir, ademais o mapa nos videoxogos é fundamental porque pasa obrigatoriamente. Quero dicir, hai un momento no deseño dun videoxogo en que tes que facer un mapa. Un mapa falo de 2D, falo un mapa en 3D, logo, non, todo isto. O sea, é imposible deseñar nos videoxogos, estás obrigado a crear un mapa, non, unha representación do que ti estás imaginando. Na literatura mellor ti podes facer un libro de literatura fantástica e non incluir un mapa. Poderías facelo. Pero no videoxogo estaría mal feito, pero por suposto, fantasía épica estaría mal feito. Claro, por suposto. Pero poderíalo facer. Exactamente, non? Fantastic Police. Exactamente, pero na idea de ficción de videoxogo tes que crear un sitio no que estar, non hai opción. Entón, aí os videoxogos teñen esa ventaxa, teñen esa ventaxa, eu creo, non? É o que mesmo Rodicio decía, non? Ás veces incluso podes xogar en contra túa, non? Neses mundos de mundo aberto onde simplemente pois non podes pasar porque hai un muro invisible, pode frustrar as túas ganas, non? Son problemas que xa se foron corrixindo cos anos de xeito máis elegante que un muro invisible, non? Pero sobre todo con accidentes xeográficos concretos, non? Como nevadas, ventiscas, desertos que morres, etcétera, non? Pero están aí. Así a todo, eu cando creo que falamos de mapas nos videoxogos, creo que é imprescindible falar de Rockstar, non? Rockstar é a compañía que está detrás do GTA. E para min os mapas de GTA, falo de mapas 2D, falo dos mapas que eles crean, e falo dese minimapa que nos leva aí a baixo esquerda ou a baixo dereita, depende de como configuremos, que onde vamos facendo un uso brutal do mapa, non, para conducir, para chegar ao sitio, para orientarte e tal. E a verdade, sempre me fascinou o mapa porque eu chegaba a ter unha capacidade tan brutal de saberme o mapa de memoria.
En plan, totalmente. O sea, só polo mapa, só polas liñas do mapa sabía en que momento estaba e onde tiña que ir para chegar aos sitios, non? Hai dos mapas concretos que me fascinan. Un é o mapa de inda que logo existan outros máis complexos e tal. Creo que o mapa de Vice City e o mapa de San Andreas son exemplos paradigmáticos dentro da industria, non? E sobre todo, como convertir unha ferramenta, non? Como é un mapa, porque é unha ferramenta antiga e bella, convertila case nun fundamento dentro do xogo, non? É dicir, a maioría, moitísimos videoxogos modernos, poño estes dous de exemplo, pero podedes escoller unha chea deles, converten unha ferramenta antiga como é o mapa, tan antiga case como nós mesmos, como humano, non? Que trazaría, supoño, nas covas algunha piña aí no chan pensando, aquí están os mamuts, teño que ir acá, non sei, imagínome. Pero aquí convérteno nunha ferramenta fundamental de que case todos os videoxogos a día de hoxe incluen en Select, se lle das o botón Select, incluen moitas veces un mapa do que estás vendo para que te orientes, non? Estou pensando, por exemplo, en Ori, de Blind Forest ou os roguelike, non? Todo isto moitas veces precisas un mapa, ou Hollow Knight, para non morrer do asco, porque os mundos son tan grandes que precisas orientación. E gústame ver como funciona a memoria a través deles, non? Que se ti colleses hoxe o GTA Vice City, eu digo, estou convencido de que va a recordar o 90%, se pos o mapa, saberías perfectamente incluso onde ubicar puntos de misión. Así, sen máis, así a palo seco, estou convencido de que poderías dicir onde está a mansión de Tommy Vercetti, non? O de Díaz, non? Por exemplo, sí, a de Díaz, non? A mansión Díaz. Estou seguro de que se ves o mapa poderías poñela. Estou seguro de que se colles o mapa de San Andreas poderías fixar onde está a casa de CJ, de CJ. Grove Street. Grove Street. No, aí vou. Sabedes, o Grove Street, sabedes como se chama. Sabemos puntos, non? Como San Fierro, como tal. Quedamos con nomes de ficción a través deses mapas, non? E ademais despesan, no noso caso, sobre todo que fomos rapaces mozos, non? Cando chegou a nós, despertan certa nostalgia ao mesmo tempo que unha intuición, non? De se me soltas ali podería chegar a calquera sitio, non? Sorpréndeme porque é algo, como dicilo, antiquísimo. Está tan ben feito que deixas de necesitalo, sabes? Sí, non, é así. De feito, no que no San Andreas, en función do mapa, pois parodia moitísimas cousas, non? Tamén, como mapa. Moi interesante esta idea que traes do mapa mental, non? Dese mapa que te faz a posteriori, sexa porque ti veches acceso a un mapa físico ou simplemente porque te creas unha construcción, non? Porque hai outro xogo, do que xa falei no último capítulo, pero é un xogo que non me canso de falar dele, de reivindicalo unha outra vez, que é o Rainbow, non? Porque nun afán de realismo, o que fai é que ti tes o mapa do que dura a túa vida, non? Entre que morres e volves a comenzar a partida, tes o mapa que che permite a túa memoria, simplemente. Entón, cando ti lle das a Select, como acontecería noutros xogos, en vez de sair unha representación perfecta, vas pouco a pouco relembrando e vai aparecendo así na pantalla de maneira nebulosa unha representación dos sitios polos que pasaches, non? Me parece moi interesante esa idea de que ao final o que ti faz cando abres un mapa é lembralo, non? Ou abrilo físicamente, como por exemplo en este xogo en que es gardabosques, como se chama? Firewatch. Firewatch, que ademais xogástelo en directo. Pois si, aí tes un mapa físico, pero neste caso o mapa é a túa memoria, non? Sí, é curioso porque tamén outro xogo, non? Así que bueno, eu son fan, Hollow Knight, ti podes ir descubrindo o mapa, non? Pero ata que te sentas a descansar, o moneco non debuxa o mapa. En plan, ti vas avanzando, pero non é instantáneo, non se transmite ese coñecemento instantaneamente ao mapa que coñeces, senón que tes que sentar e tes como asimilar, non? Ese mapa para que acabe representado logo no menú. Hai como ese punto, non? De, vale, cheguei aquí, vivín isto e agora podo representalo, non? Hai un enteño interesante. Tens que mercar o cartógrafo o mapa tamén. Poderías, sí. Exactamente, sí. Poderías. Mercas, pero podes desbloquearlo igual, pero é máis fácil así porque así tes como xa unha especie de referencia básica, non? De tal, sí.
Nada, a historia do Rainworld de Pablo, a mí non sei por que me dá a pensar o rollo ese de que se te queda grabado no cerebro o mapa, non? Pues a idea de gravar o cerebro noutra parte do corpo que aparecía en Prison Break ou en Memento, sabes? A idea de necesito escribir o mapa nun sitio onde vai a recordar, así que veña, pues aquí mesmo, sabes? Memento é puro Tamén mapa. unha idea malísima gravar un mapa nas costas, que é o único lugar que non vas poder ver do teu corpo. A ver, aí recoñezo, perdón, con Prison Break, perdón, é que sempre me pareceu como a idea máis estúpida que vi na puta vida o tema de Prison Break, o tema de a ver, que non é por mal, pero en plan, a ver, pero que te manden por, non sei, nun papel a prisión, un correo ou algo, non teño, non sei, que sempre me pareceu super forzado, tío. Estiven a ver a intro de Prison Break e un momento, así, unha imaxe como moi flashy, non? En que se superpoñen as costas do tipo musculado e o mapa real da prisión, non? Como dando a entender, esta tatuaxe é realmente un mapa aínda que non apareza, pero se a miras con un pouco de profundidade, é que non ten nada que ver, non é un mapa realmente. Sí, non, é a imaginación xogando unha mala pasada totalmente. Totalmente. Conste que a mí gustou máis serie o seu día, tamén teño que... O sea, fora da fantasmada, sí, porque evidentemente estamos na ficción, e creo que é tamén importante recalcalo no nivel nos mapas, non? Unha creación deles. Evidentemente é ficción. A exigencia que un lle pode pedir a ficción ás veces é máis unha estupidez que podemos facer aquí, facernos pallas con ela ou criticala en plan risas que llevamos pedir un puto mundo, é como se a Tolkien lle pediramos non, pero é que según este accidente xeográfico aquí debería facer calor ou debería ter outra movida, e dis, bueno, a ver, vais a lle dúas, claro, en plan, o sea, chega un momento en que non podemos, non, é que se Carazas está nesta latitude, entón pero eso é guai, Sí. Eso ten un puntiño guai porque de alguma maneira ves como traduces os teus preconceptos mentais os mapas que fas. O sea, sempre que vas para o sur fai cada vez máis calor. Evidentemente. Non tería hai mundos circulares onde non teria por que ser así. Efectivamente. O sea, eso dependerá moito do mundo no que nos entendemos e do universo, incluso das súas leis termodinámicas, quero decir. Pero... De feito, isto mesmo parodia moitísimo Terry Pratchett no co mundo disco e como para o mundo disco. Claro, e a min parece que feito, perdona, Charlie, hai que hai un continente no mundo disco que se chama Continente Contrapeso. O sea que está guapísimo. Aí, por exemplo, xa acabo, non? Deixo facedes outras cousiñas. Oda en One Piece é o exemplo perfecto de mapa onde deliberadamente xoga a que non importa o mapa en sí onde estés, porque cada illa ten a súa propia esquema meteorolóxico. En plan, sabemos que hai illas de inverno, illas de verán, illas de non sei que, tal, e dá igual. O sea, non importa, non hai unha latitude que digas, non, é que todo ocurre nesta latitude que é o Grand Line, non? Que é unha latitude completa, un círculo que xira, pero neste caso dá igual, porque hai illas de cada cousa e el simplemente di, isto é así, e xa está, comedes moscollos, e xa está, uno facer así as regras do meu mundo, que el explica, eso si están explicadas, el recoñece que aí sí que rompe unha lanza ao seu favor, que explica, sí. Xa que sacas o tema dos animes, en Full Metal Alchemist os mapas tamén teñen unha importancia supina no que é a historia. É certo. É certo. Non vou dicir máis porque senón é spoiler. Efectivamente, tampouco quería... Non iba a entrar tampouco, ¿no? Bueno, simplemente digo iso. Eu de repente, de momento, esta idea é que nada, que alguén collote aquí o testigo e que pille, non sei. Pois eu podo coller o testigo dicindo que todas estas reflexións que está distraendo teñen que ver co concepto do mapa cognitivo que defendía Jason, que basicamente a idea que temos sobre os propios mapas, que é o mapa cognitivo, ofrece de alguma maneira unha nova estética para organizar o espazo posmoderno e facilitar a comprensión dos campos cultural, sociopolítico, co propósito de desenvolver estrategias políticas globais. Iso tamén entronca co que viñamos comentando antes. Entón, os mapas cognitivos o que fan é posibilitarlle aos individuos situarse como suxeitos de clase fronte ao heteroxéneo mundo posmodernista, combinando para o seu trazado datos existenciais con concepcións abstractas da totalidade xeográfica. Entón, é unha evolución o que contades vos. Eu creo que sí que ten que ver e que é unha especie de evolución, que son mapas para derivados do concepto da conciencia de clase e a espacialidade implícita no posmoderno. Pero a idea esta do mapa mental ven aí do mapa cognitivo de Jason.
e da concepción do suxeito. Entón, para pechar esa parte sen spoiler. Para abrir outra, que tes por aí? Vale, moi ben. Pois empezamos co núcleo duro. Vamos, pum, escoitas un libro así grande, non? Con un libro así caendo enriba da mesa. Un ruido de ruido, por favor. Sí, empezamos co núcleo duro. Eu quero falar do mapa de Thor. Xa vos digo desde o inicio que eu quero falar do mapa de Thor. Porque é un mapa co que se abre todo o universo do Señor dos Anéis, en realidade. Pero, en calquera caso, vou facer unha introdución un pouco máis xenérica, non? A análise cartográfica dos mapas que anteceden ás obras fantásticas son mapas interesantes porque a súa función abrangue desde servir de guía de lectura ata constituir unha representación dos accidentes xeográficos que configuran os espacios imaginarios que percorren os personaxes. Nas novelas fantásticas, o mapa realiza a función alegórica de enmarcar o cosmos onde se vai desenvolver a acción. Sabemos que todos que o mito é a fonte da fantasía e os mapas o que van a axudar é a delinear ese espacio mítico e a andar por el, o lector. Actuando a modo de guía turística, xa que producen a ilusión de que esta representación espacial existe con todos os seus detalles. E despois, na xeografía imaginaria, os límites trazados polo autor no texto e no mapa constitúen toda a información dispoñible, que é o que falábamos antes das terras ignotas que quedan diluídas, non? Pois ese é o límite. Nos mapas das sagas fantásticas serven para situar os enclaves e os itinerarios da ficción, dirixindo a lectura, enriquecéndoa, pero tamén permiten ubicar en cada un dos espazos representados os distintos poderes ou gobernos. Por iso tamén son interesantes. O mapa constitúe un marco paratextual que se elabora para ser descifrado polo lector, porque constitúe o receptáculo natural para a ubicación ordenada da toponimia e da onomástica destas obras. E a veces o nome concreto dos lugares ou da toponimia ten máis o da toponimia menor, que este vai ser o caso do mapa de Thor. Xa veremos o que é toponimia maior ou menor. Bueno, a menor é basicamente que é unha sección da máis grande. Pois a veces esta toponimia menor é máis importante que a maior, que é a que se refire a amplas zonas xeográficas. E en calquera caso, os nomes de lugares permiten comprobar que nestas obras o desenvolvemento de mundos alternativos normalmente conleva a creación de linguas novas. Linguas, razas, seres. Na toponomástica tamén se distinguen os nomes que aluden a un mito ou a unha historia das denominacións aleatorias. E a súa vez esta división solápase coa de topónimos escuros e os topónimos transparentes. Eu creo que no caso de Tolkien que os topónimos escuros e transparentes de Shire, por exemplo, pode ser un topónimo moi transparente, máis escuro, por exemplo, sería Mordor. Os escuros constitúen estas remisións que non son explícitas a diferentes mitos, creencias, historias, realidades, e os últimos presentan un carácter máis descriptivo. En último lugar, sitúanse tamén os chamados lugares de memoria ou cronotopos, que son espacios significativos para a memoria social e cultural. En estas obras de ficción tamén existen e operan, e neles persiste unha vontade de recordo a través da toponimia, porque condensan unha experiencia, imos dicir humana, pero podería ser de outra calquera especie relevante. Ou, por exemplo, nas miñas clases de teoría da literatura, onde van xa, sempre poñía como exemplo de cronotopo a montaña solitaria, non? Entón, aí sí que tiñan moi claro que era un tempo, un espazo, esa conxunción indisoluble. Entón, son lugares, estes cronotopos, onde operan formas históricas de gran impacto nunha comunidade, onde suceden as batallas, os asaltos, as alianzas, espazos que son marcados e enxazados continuamente cunha tipoloxía que depende de cada cultura. Outro cronotopo podería ser xa no marco do Señor dos Anéis por Minas Tirith, non? E en calquera caso, estes lugares deben estar glosados por memoriais para marcalos e por tempos que os fixeran relevantes. Estes sinalizadores nas obras fantásticas son os mapas, porque nos mapas aparecen sinalados precisamente esos lugares que teñen un significado colectivo e ao mesmo tempo teñen un significado figurativo.
Despois, desde a perspectiva da cartografía literaria, a primeira mostra da produción literaria de Tolkien, o Hobbit, desenvolvese en diferentes emprazamentos vinculados a unha parcela do espacio real, transformada en diverso grado. Falarei disto, de que parcelas son, mediante os recursos do cambio de nome, a remodelación e o solapamento. Tolkien fai unha réplica a gusto do espazo real e do seu espazo, principalmente, do espazo no que vive, no que se desenvolve, no que veu, no que tivo que coñecer, tanto como profesor, como por soldado, como por persoa, non? Tolkien sitúase no mundo da Terra Media, Middle-earth, que aparece identificada nos seus propios textos escritos como un lugar central europeo onde viven os homes. Porén, o escritor vai máis alá das correspondencias xeográficas da súa produción e di literalmente que estos son citas. A acción da historia desenvólvese no noroeste da Terra Media, equivalente en latitud ás liñas costeiras de Europa e ás costas norteñas do Mediterráneo. Pero esta non é unha rexión puramente nórdica en ningún sentido, porque Hobbiton e Rivendell se consideran aproximadamente na latitude de Oxford, como foi a intención de Tolkien. Minas Tirith estaría máis ou menos á latitude de Florencia. O avance da historia, aquí xa falamos do Señor dos Anéis, porque a Terra Media, falo da Terra Media en conxunto, o avance da historia culmina co que parece moito máis o restablecemento, e aquí empatamos con The Witcher, do Sacro Imperio Romano, eficaz co seu asentamento en Roma, que a nada que fora concebido por un nórdico. Entón, o pouso romano, de algún modo, tamén está. Eso non quita o pouso nórdico, que tamén aquí non vou entrar porque non para un podcast inteiro, pero o pouso nórdico, Calévala, eso está. Ahora imos a un enfoque puramente ficcional. Na narración do Hobbit, que é o antecedente autónomo da produción fantástica de Tolkien, vai precedida da mostra cartográfica que corresponde ao mapa de Thor. Este é o primeiro mapa que temos, entón é o máis interesante. Por moitas cousas. O mapa de Thor constitúe unha representación detallada pero parcial, é dicir, é o resultado dunha variación e selección do espacio da Terra Media imaginado por onde viaxen os personaxes da novela, que inclúe o mapa de Thor. O mapa de Thor inclúe a montaña solitaria, os enclaves colindantes que van constituir fitos durante o relato, como a cidade de Val, a desolación de Smaug, o río Rápido, o lago Longo, Esgaroz, o río do Bosque, o Bosque Negro e o Breixo Murcho. Este elemento cartográfico, o mapa, vai ser obxecto de desenvolvemento no texto e só marca unha parte do espazo onde ten lugar a acción. Isto non ocorre cos outros mapas da Terra Media, que son os mapas completos, non? Tamén vemos que inclúe nos lindeiros dese mapa, aparecen anotados como álzanse as colinas de Ferro, onde vive Daín, lonxe ao norte están as montañas grises, non? Eses serían un pouco os lindeiros. Por qué? Porque o viaxe do protagonista abrangue os territorios de Eriador e Robanión, tendo en conta que o esencial para delimitar os territorios son as cadenas montañosas, non? Entón, Eriador ocuparía a media, as nubladas e centra os seus habitantes na comarca Brie e Ribes. E Robanión, pois ten, isto xa para frikis e profundidade, ten ao norte as montañas grises e abarca as terras que se estenden entre as montañas nubladas e o río Rápido. Esta constitúe, por tanto, a sección espacial representada no mapa. Entón, o mapa de Thor constitúe unha guía incompleta da narración, porque únicamente determinados episodios poden remitirse aos puntos representados no mapa. É unha representación imaginaria que proporciona os fundamentos do argumento novelístico e por eso é máis importante co resto de mapas, porque no Hobbit, se vos pregunto agora, que é o que desencadena a acción do Hobbit? É o que xustifica a acción do Hobbit? Descubren a porta, a maneira de entrar na cova, a porta secreta para acceder á montaña solitaria nun mapa específico. Claro, entón, ao final, é o mapa o que desencadena a recuperación do tesouro roubado polo dragón. Non habemos mapa, non habemos mapa, non habemos compañía, non habemos tesouro,
E aquí é cando conectamos con Robert Louis Stevenson. Non o pensamos moito, pero ao final o Hobbit é un libro de piratas, non? Bueno, eu non quixen decir iso, pero é evidente que ao mellor pensamos no mapa de Thor e como é un mapa así tan pequeniño e con Smaug en varias, que además creo que Smaug aparece varias veces e tal, e claro, vemos os mapas da Terra Media tan amplos, pero realmente os mapas da Terra Media non desencadenan per se a acción. A acción empeza, toda a historia empeza co mapa de Thor. Iso é referencia do seu mapa de desencadenación ou non. Creo que Terry Pratchett no que é un pouco como toda a parodia aos mapas de Tolkien, así os mapas de fantasía super elaborados, directamente Terry Pratchett colle, inventase algo super inverosímil, non? Como pode ser o mapa dun mundo disco suxeitado por 4 elefantes e unha tortuga xigante, non? Primeiro xa a premisa xa non ten ningún sentido, e ademais diso, el inventase todo un sistema de física, que xa falamos noutro episodio, que inventase todo un sistema de física, fenómenos meteorolóxicos, fenómenos atmosféricos e fenómenos paranormais, todo relacionado pois co que a maxia, non? Entón, me parece moi interesante o que fai nese sentido, de meter continentes para que o disco non se caia, de que o mar se caia polos lados, non? Que haxa como unha especie de fin do mundo, onde hai aí alguna particularidade tamén, e logo que existe un continente onde, non ten nada sentido, ou que é así como descoñecido, e que se chame XXX, pois en referencia a que son os mapas antigos, non? É que Pratchett é un puto xenio, tío. É que... De feito, XXX que está baseado en Australia, por outra parte. Que todos os mapas do mundo disco están baseados tamén na realidade, pero nunha parodia absoluta da realidade. Si, un esperpento total, unha formación total. O tema dos deuses vivindo nun monte tamén, como Monte Olimpo, non? Etc. Pero en cambio, como as novelas de Pratchett tocan tantos xenos diferentes, por exemplo, de Ankh-Morpork tes un mapa extremadamente detallado de todas as rúas, porque claro, necesitas ese mapa moitas veces para localizarte nas novelas que son máis de tipo detectivesco, nas novelas de Pratchett. Efectivamente, que, Terry Pratchett que toca moitísimos xéneros, entón... Pero, a ver, obviamente existe a etiqueta xenérica de fantasía, pero sí que é certo que toda a súa literatura pois ondea moitísimos temas, dende temas sociais, temas políticos, temas detectivescos, como ves de ti, que por certo son as miñas novelas favoritas, as detectivescas de Pratchett, todo o rollo así. Hai unha idea do que comentou Alba que me parece moi interesante, non? Entre as moitas funcións e usos que detallabas, Alba, do mapa nunha obra literaria, sobre todo, entendo, non? Eso non tería por que... Sí, recopilo agora, sí. A idea de que o mapa funcione como unha guía turística, non? Isto é unha cousa que lle daba voltas, non? De que uso facemos nós realmente como lectores dos mapas, non? Porque non sei se a miña experiencia é compartida ou non, pero para min o mapa, esa cousa que aparece no principio dos libros de fantasía, é sobre todo un obxecto fetichista, non? É algo comentaba Carlos tamén ao principio, tamén o dicía Rodicio, do mapa como obxecto estético, non? Para min o mapa sobre todo é ese primeiro achegamento estético e visual ao mundo, mas nunca me acontece de ir indo cara atrás buscando referencias, orientándome, non? A ver, a mí facedes realmente uso turístico destes planos? Sí, a ver, a mí sí que me pasou, o sea, a mí sí que me pasou nas lecturas que eu fago da fantasía épica, e, por exemplo, en Malaz pasoume, porque además Malaz ten varios mapas, pero ademais Malaz é un caso complicado, a min é un caso que me gustaría estudar nalgún momento, porque además ten referencias a nivel plano, e a nivel plano son mapas distintos dos que estamos falando, non? Porque xa é a nivel, imaginade, non é o mesmo un mapa de Santiago que un plano da Catedral de Santiago, entón refiro máis ese tipo de cousas, pero sí que son utilizados, o sea, eu, por exemplo, eu sí que recorro os mapas, isto xa ven desde antes da tese, desde as miñas primeiras experiencias como lectora de fantasía, porque de alguma maneira serve para orientar e estruturar de maneira parcial a comprensión da narración, non? A narración avanza polo mapa, entón ese mapa sí que che permite pois ir asentando a narración.
porque cumple o obxectivo da cartografía imaginaria de configurar un espazo a medida de certas dimensións do universo creado. Entón, por exemplo, no Hobbit vese moi claramente de cal é a parte máis relevante cando nos chegamos ao fin da narración, cando entramos no mapa, porque ao principio eses personaxes, o Hobbit ten 2 mapas, ten o mapa de Toro ao inicio e o mapa final, que é un mapa da Terra Media e que recolle todo o percorrido do Hobbit. Pero ao principio o Hobbit está fora do mapa e logo xa entra no mapa. Entón, é un espazo a medida de certas dimensións do universo creado como referencia para establecer unha fracción do itinerario que vai servir de contemplación ao lector. Entón, permite ubicarnos en prazamentos trazados os distintos poderes ou gobernos. Entón, aí é onde creo que entra a función esta turística dos mapas, tanto para saber o recorrido que poidan facer os personaxes como para saber onde está cada goberno. E onde está Smaug, non é o mesmo Smaug que che digan que está na montaña solitaria e que a cidade de Esgaroz está relativamente cerca, que se a cidade de Esgaroz está máis próxima á comarca, e non é o mismo, sobre todo, velo no mapa, porque na narración, a narración ás veces non che permite esa idea tan esquemática da proximidade. A narración é lineal, moitas veces non nos damos conta destas cuestións tan básicas, non? Pero a narración é lineal, o mapa non é lineal. O mapa podelo ler de esquerda a dereita, de arriba a baixo, de norte a sur, de este a leste, como queiras, pero a narración é indefectiblemente lineal. Entón o mapa non é lineal, entón a sensación espacial é outra. Tamén podes lelo de elefante a elefante. Claro. Caso de práctica. Bueno, queda má nota da lectura, que sinto un pouco de vergonza. E logo eso, que o mapa facilita titular certos episodios da lectura que vinculas cos espazos que aparecen representados nel, e aí entra a importancia de que aparece representado no mapa e que non aparece representado, axuda a ordenar a toponomástica da novela, que neste caso corresponde a toponimia menor, pero no mapa da Terra Media pois temos a toponimia maior, e ademais, por exemplo, inclúe as runas dos ananos que testemunha o desenvolvemento de linguas a raíz da creación de mundos alternativos, linguas, razas, culturas e todo o que implica. E logo, por último, todos os lugares representados no mapa, e na narración tamén neste caso, constitúen espazos de memoria, constitúen cronotopos, porque neles condensase as experiencias relevantes para a comunidade, as batallas, os asaltos, as alianzas, e a raíz delas quedan investidas de significación histórica, social e cultural. Pensade na cidade de Val, que é unha cidade que non existe, pero que está permanentemente subxacente na acción, e cada cultura fai a súa propia tipoloxía de espazos, e así as culturas que representan os elfos, os ananos, o hobbit, o mago, os humanos, o cambiapelellos ou o que poden ser os trasnos, os orcos en español, non? Os trolls e os guargos establecen, ademais da diferencia e cidade, a separación nítida entre espazos ou tempos profanos, espazos e tempos sagrados, e pois iso, a cidade de Val, por exemplo, tamén entraría aí, o reino destruído dos ananos convertido despois na montaña solitaria tamén estaría aí, porque forman parte da memoria social. Entón, neste sentido, o mapa de Thor recolle mellor que o mapa da Terra Media que aparece ao final, recolle os lugares colectivamente importantes, ademais do tempo e o espacio que os fixeron relevantes. Entón, nese sentido, sí que funcionan de guía moi ben. Eu son das que volve aos mapas sempre, O sea, eu son das que volvía sempre, para saber onde estaba cada cousa, para ubicarme a miña orientación. Entón, pois iso. Eu que sempre cando miro nos mapas miro cal é a zona máis inhóspita e intento buscar en internet a ver que... Problema... Bueno. Hai un problema que conste, esa dou paso aquí a Pablo para que nos conte tamén unha serie de historias, pero preguntaba el se usamos os mapas. Eu uso moitos mapas porque creo que axuda moito, non, a tua imaginación. O sea, as veces estamos demasiado liados co historia para... Pero a min un dos problemas dos mapas é que está moi mal representada a distancia, xeralmente, nos mapas da ficción e da fantasía. Por exemplo, o de Tolkien está moi mal, o tema da distancia, é un cristo. En plan, é imposible mirando ese mapa saber se Minastriz está moi lonxe ou moi preto da comarca, non sei se me explico. Rohan en particular. Hai distancias, hai cosas que están mal explicadas nese, pero é normal, quero dicir, un mapa de fantasía, non? Pero é certo que se hai un problema que ten o mapa da Terra Media é que ten un problema moi serio coas distancias, de nunca sabes moi ben como lector, máis aló das referencias de está 3 días a caballo. Que mierda, de eso que os campos de fútbol novos de distancia de medir son 50 campos de Santiago Bernabéu. Que basura é eso. Esa é a referencia temporal que nos xa... Exacto.
Bueno, que consta que isto é unha cosa que se dicía do mapa de provincias do Estado español, non? Os ferrados, Que se fixeran de tal medida que puidese ir de capital de provincia a cabalo nunha soa xornada. Sí, era moi interesante, quero decir, pero no fondo hai un problema en xeral, pasoume con moitos mapas, en xeral, porque Brandon Sanderson cae na mesma problemática e tal, que son as distancias, non? Porque tendemos, cando vemos un mapa, a entender as distancias como a nosa Terra. Cando realmente o mellor o planeta no que está ambientado ese mundo imaginario é moito máis grande, co cal cambia relativamente todo isto, o sea, aplicamos distancias coñecidas, pero o mellor é moito máis ou moito menor, é moi relativo. Entón aí con Tolkien sempre tiven ese problema. O tema das distancias. Nese tema das distancias penso que tamén trouxe unha cosa que comentou algo que me pareceu moi interesante, que era a idea de que, claro, que a narración é lineal mentras que o mapa é espacial. E en realidade pasa un pouco con este tema, non? As veces... o mapa velo visto de paxaro. Claro, pero o que quero decir é que a densidade é todo. Claro. Claro. Ti vas lendo e vas descompoñendo o espazo en liñas. Claro, pero a densidade da narración ás veces fai que os espazos se agranden, mentras que no mapa se manteñen estáticos. Por exemplo, eso, o Rohan parece grandísima na narración e cando ves no mapa, pois é a mesma distancia que lles levou andar en barca cando baixaron de Caradras, sabes? E non cadra, na túa mente non cadra iso. Sí, porque aí xa entra o concepto de mapa cognitivo. Claro. E as viaxes mesmo de Gandalf, non? Nunca queda moi... É extraño, ás veces, a concepción que... Bueno, se ves as películas, xa non digo os libros, pero se ves as películas, é imposible entender cales son as distancias da Terra Media. Porque ves que Gandalf vai dun lado para... Lo hizo un mago, absolutamente. É dicir, que Gandalf é un tipo que cando... Iso é unha pena, nas películas, este concepto do principio, porque parece que pasou 3 días dende que el se foi da comarca para ver se o anel era o anel, e volve, realmente pasa, creo que era... Bueno, no libro creo que eran anos directamente, ¿no? Sí, anos. E ese concepto mellor nas películas non está nada claro, e creo que se alguén ve un mapa, digo, vou a ver o mapa da Terra Media en internet para enterarme da película. Creo que non entendería para nada as distancias, porque o que quero decir con todo isto é que as distancias na Terra Media son moi grandes. Dicir, o mapa de Tolkien, se puxéramos a medida, non, de un esa tal, son enormes. É un mapa enorme, realmente hai unha porción de campo aí que é tremenda, sempre. O sea, o bosque, por exemplo, dos Lórien é enorme, ou o bosque negro é enorme, o tal, son increíble. Pero non creo que no mapa ás veces a xente engánase moito vendo as distancias, pero vaya. Pabliño, se queres comentas ti aí algunha historia que vese por aquí citado, un pouco de todo, ¿no? A Dark Souls mesmo. Dark Souls, por aí porque ademais, xusto o que acabas de dicir, penso que entronca moi ben, non? Porque ti comentas como un mapa dunha obra non está ben feito a nivel de medida, non? É inexacto en relación coa narración, pero eu quero traer 2 casos límite neste sentido, non? E un deles é o mapa que non está feito antes da obra. Pablo, perdímoste. Creo. Ou perdino eu. Non, perdímolo todo. Creo que marchou o universo de Dark Souls. A información un pouco na liña que fai. Pablo, espera, repite como 15 segundos atrás que te perdimos aí un pouco. Perdéstesme. Sí, pero encontrámoste, non pasa nada. Ben, non. Volvín, atopei o mapa. Pois nada, comentaba simplemente que eu quería formular un par de casos límite contrarios a este que comentabas ti, Charlie, de o mapa inexacto, non? Eu penso en o mapa que é inexacto, pero porque o espazo en sí xa é moi inestable, non? É o caso de Dark Souls, de unha cartografía un pouco na liña do que fai Alba, de tirar datos xeográficos dunha novela, por exemplo, e facer un mapa a posteriori. Pois a min interésame o mapa que xorde dunha obra e que está tan mal feito, tan exagerado que comentábamos de Tolkien, que o mapa é case unha obra surrealista, unha cousa fractal, non? Unha xeografía imposible. Gústame este mapa que é xeográficamente tan inexacto que en sí mesmo dá gusto velo, non? E isto aconteceme con Dark Souls, acontece co primeiro, que é un xogo que en xeral ten moi boa fama a nivel espacial, como un xogo particularmente logrado na interconexión entre os lugares, na sentido de que
hai unha componente de orientación moi importante, relativamente realista, non? Mais se ti dispós todos os escenarios nunha proxección en 3D, se faz un mapa ao cabo, en 3D, mas tamén en 2D, non? O que xorde dali é unha xeografía imposible xa non na Terra, senón prácticamente en calquera soporte astronómico coñecido, non? É case como un mundo, unha especie de torre infinita que se prolonga sen moito sentido, non? Aquí animo a xente a velo. Se estamos vindo, isto sí que tedes que velo porque as representacións gráficas dos mundos de Dark Souls son absurdamente surrealistas, como dixía a palabra. Hai moitas propostas de mapas posibles porque é moi difícil de aprender esta espacialidade rara, non? E co seguinte Dark Souls pasa ainda máis, non? Co 2, que de feito fora moi criticado neste sentido porque tiña unha xeografía absolutamente inconcebible, non? Hai un momento que estás nun muiño e subes unhas escaleiras e das un volcán. Como un meme moi mítico da comunidade de Dark Souls, isto do volcán arriba do muiño. Pero isto que foi moi criticado, joder, a min pareceme como moi apaixonante, non? É que porque ademais... un pouco o que facía Terry Pratchett, pero sen querer, un mapa absolutamente interesante, por erro, pero non sei. Eu non creo que non creo que sexa tan erro, porque creo que a Miyazaki é un tipo que sabe demasiado, entón justamente entendrou como un erro, pero a graza... Pero no 2 non estaba Miyazaki. Había un meme de Miyazaki, de feito, non sei se biches, de Miyazaki e Ituiro, pode ser. No, bueno, era moi gracioso. Que parecía como Miyazaki que os mundos que facía eran super decor e tal, e logo que él era un tipo así super oscuro e deprimido, e logo Ito como que facía mundos super deprimidos e escuros, pero era así todo feliz, sabes? Sí. Fixo moita gracia que non... bueno, que antes falaches dos mapas de Rockstar, Charlie, e non falaches do Red Dead Redemption. Por certo, porque tería demasiado que decir de... Claro. Non, iba a comentar de que a graza dos mundos Dark Souls ademais é que fora dese sinsentido, se analizáramos fríamente, non por capas, dúas cousas, non? Por fora, exteriormente sí que parece un mapa normal. En plan, un mundo dende arriba, dende a vista de páxaro, que ás veces o ves, non? Porque en Dark Souls como que ti ves onde vas estar logo. En plan, se subes unha torre moi alta, en teoría ves algunhas das zonas do mapa, non? E dis, isto ten sentido. En realidad non ten puto sentido. Pero ti interpretas que sí, porque parece que sí, que o mapa ten sentido, pero non ten puto sentido. Iso é unha cousa moi tola, que teña sentido para o ollo e que o mundo parece coherente, mas a hora de representalo non, é unha aberración. Non sei, eu de verdade que me hipnotiza ver eses mapas porque son como un calidoscopio. Iso é meter unha zona de veneno, que sempre ten que haber para tocar os collos. Claro, a movida é o doble xogo, porque se fose puramente surrealista, pues sería un pouco como, non sei se coñecedes unha película moi famosa, Paprika, que é sobre o mundo dos soños, onde van atravesando como portas imaginarias no que van a mundos que non teñen sentido espacialmente. É tipo descomprendelo, pero como se fose unha cousa lineal, sabes? Avanzo polas portas e me levan a outro sitio. Pero a movida é como que puideses anticipar de alguna maneira a locura esa, sabes? E o Dark Souls consigue iso de unha maneira espacial que non sei moi ben como o fai, sinceramente. A graza é cando ti entras dentro do mundo de Dark Souls e xa o coñeces, é curioso como Miyazaki xoga contigo para que ti intúas o que diste que vai haber despois da porta, porque ti intúes, que vai haber algunha zona de lume, ou vai haber un cementerio, ou vai haber unha zona de veleno, están detalles, non, por aí sementados no pre-mapa, en plan, xa sabes que hai algo disto, só ves cheirar, o sea, non, é algo curioso, sí. Rodicio, comentas ti, hai algo? Non sei como imos de tempo. Imos ben, para ti sempre hai... No, hombre, toca a ti, quero decir, o sea, tes 10 minutos. Estamos nos 5 minutos de desconto. Estamos aí. Coméntate algunha cousiña así tal e vamos pechando. Home, para pechar, sobre todo porque o anticipamos antes e non quero deixar a audiencia aí como co interruptus, pues quería falar un pouco quizás do mapa máis importante do país noso, que é o mapa de Fontán. Supoño que moitos xa o coñeceredes, é o mapa que fixo Domingo Fontán, que é un xeógrafo de principio do século XIX. Creo que o mapa foi publicado no 1845, aínda que rematou uns aniños antes. E en sí mesmo é unha tolada de conquista xeográfica, no sentido de que foi o primeiro mapa da Península Ibérica feito
con referencias xeodésicas extremadamente precisas, traídas a través de mecanismos matemáticos que trouxo desde Francia, con instrumentos xa moi modernos nese sentido, que levou como 17 anos da súa vida, porque iba como el só de aldea en aldea, collendo puntos xeodésicos, facendo a trigonometría para calcular e facendo a representación xeográfica dos puntos, non? E o mapa de Fontán ten moita importancia para o que pode ser tamén a noción propia da nación galega, de alguma maneira, porque, como comentábamos antes, o mapa non só é unha ferramenta de representación xeográfica, senón que sirve tamén para ilustrar unha idea, contar unha historia, de alguma maneira. E o mapa de Fontán foi moi empregado, sobre todo pos autores a partir da xeración nós, como a representación gráfica do país. A idea de, o país non é só o que ti ves, senón que o podes conceptualizar. Hai unha idea. E de igual maneira que a nación como tal é unha idea abstracta, que non a podes tocar, pero si a podes, de alguma maneira, concebir mentalmente, o mapa é unha representación mental do espazo que tes ao teu redor. En ese sentido, era unha idea moi potente para os nacionalistas a partir dos anos 20. E sabes cal é o punto central do mapa de Fontán? Lalín, non, supoño. Non. Comentas ti? Non. Ai, tedes que ser un pouco máis listos. É o mismo punto central que de Fragmento do Apocalipsis. Sí, a Berenguela, non era así? É a Berenguela. Gustaba a versión que era Lalín o centro. A mí tamén, un momento aí que a ver, pa Cuiña era, o sea, tampouco... Sí, pero sí que era Berenguela porque creo que como a primeira toma de referencia está tomada ali e a partir de aí empeza a viaxe deses 17 anos. E aparte non sei naquel momento, pero claro, a Berenguela era o Salto de Santiago, foi o punto máis... Agora na actualidade xa non, pero no seu momento era a torre defensiva da catedral. Supoño que xa está superada por algún edificio, pero a verdade que non... O sea, a zona bella, a zona bella supoño que sí, sigue sendo a zona. Sí, pero non sei se no momento de facer o mapa ia ser puntual. Sí, seguramente. Sí que sei que é o centro, Sí. Ben, entón, como estaba falando un pouco do mapa de Fontán, que de feito o mapa de Fontán estivo estas semanas aí un pouco na prensa, porque polo visto hai un señor que ten unha primeira edición en Madrid e a intenta vender por 65.000 euros, unha barbaridade así. O sea, para que vos decatades de que é un documento histórico moi codiciado, porque realmente é unha cousa moi tola. Creo que Marcos Calveiro ten unha novela que se chama Fontán, onde conta un pouco a vida de Domingo Fontán e como foi o proceso histórico de elaboración. Pero a representación ficcional do mapa de Fontán que eu quería traer é unha que a mí me parece moi potente, que quizás unha das novelas tamén máis importantes da literatura galega do século XX, que é O arredor de si de Otero Pedrallo, onde o mapa aparece, o mapa de Fontán aparece no punto climático da novela. Non sei se coñecedes o argumento da novela. O que pasa é que o do punto climático da novela é un pouco cuestionable, na miña opinión, pero sí. Bueno, conta un pouco, basicamente, a novela conta a experiencia vital de Adrián Solovio, que parte de ser como moi antigaleguista, e viaxa fora de Galicia intentando xustificar as súas ideas políticas, decátase de que non teñen sentido, e volve a Galicia, onde ten como unha especie de revelación espiritual, onde se decata de que Galicia é a terra que une o mundo e a nación que lle dá sentido a súa identidade. Moi por riba, basicamente. E o momento climático, a pesar de que Alba igual está aquí, non está moi de acordo, é cando volve a Galiza e o seu tío se chama, non me acordo, Bernaldo, está morrendo. E entón el volve a Galiza para estar con el antes de morrer. E hai un momento moi potente onde o señor está morrendo na cama e lle piden a Adrián que destape o mapa de Fontán que está na súa habitación e o señor que está ali agoniando pídelle, por favor, que lle vaya sinalando no mapa puntos de Galiza, ¿no? Hai un parágrafo que é moi bonito, leo que son, 5 liñas. Adrián lía nomes de montes, de ríos, de pobiños, de ermidas, a luz ía seguindo os trazados dos camiños, tremándolle a man foi alomiando todo o camiño de Santiago, a terra de Ourense, as aldeiñas xemelas do val onde eles estaban. Parou un instante como un cirio funeral no nome do pobiño no que morría don Bernaldo, e logo foi recorrendo todo o dibuixo das fronteiras e costas da Galiza. Don Bernaldo morría docemente e unha negra sombra corría sobre o mapa de Galiza.
E desa maneira, o mapa de alguma maneira simboliza a transformación vital que ten Adrián Solovio nese momento e conecta un pouco coa idea que falábamos ao principio do podcast de o mapa como representación de alguma maneira da nación. Interesante. Pois con el quedamos, non? Aquí, ou creo que podemos aquí xa, para que isto non se alongue excesivamente, porque para nós son neste Baleiro Perfecto son as 12 e pico da noite, entón creo que podemos deixalo por aquí, non? Sesión golfa do Baleiro. Sesión golfa, Sesión golfa. Cu de medianoche, non? Como era o programa de Quagmire. Sempre estamos dicindo que aquí non temos tempo, pero ben que cando o tempo aperta queremos madrugar, Queremos ir a dormir. Queremos ir a misa, non? Vai traballar que tes a leira feito unha porcallada. É verdade. Hai un mapa con leira dibuixada. Eu mañá ás 9 da mañá teño que estar na clase. Bueno, a miña gata despertarame ás 7. Sí, eu tamén teño, son deses. Bueno, fora como, a sorte que temos conferencia, entón como non teño que falar eu, pois... Podes dormir, bueno, eso está ben sempre, vos sabelo. Quen escoite este podcast vai dicir, pero esta tía... no. Sí. Os meus alumnos supoño que din igual tamén, pero xa prefiro preguntar. Bueno, pois quedan cousas aquí, como sempre, por dicir, pero algún día serán ditas, porque aquí anotadas quedan e pensadas quedan, así que algún día pode que salgan pois noutra historia ou noutro asunto. Xente, deixámolo por aquí, volveremos dentro de 15 días como sempre, recordade que entre semana, porque vamos alternando, en a que cheiraba pa, tendes o Tigre do Futuro, cada 7 días, pois Tigre do Futuro, cada outros 7 días, pois o nos, Baleiro Perfecto. Xa como for, despedimos aquí. Biquiños apertas e vémonos prontiño. Aquí estiveron Alba Rozas, Pablo Pesado, Darío Enchei, como non, e Guillermo Rodicio. Compañeiros, compañeira, vémonos en 15 días, máis ou menos, como bo espazo interdimensional que é isto. Aburiño, xente, graciñas por estar aí e apertas. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer